Bueno, ahora vamos a empezar con Brantoas de Arriba, capítulo 3 de Brantoas de Arriba, e seguimos coa exploración de Ucín Ponteceso. Son Óscar Souto Rodríguez, candidato á alcaldía por Ucín Ponteceso e portavoz de Ucín para Galicia. O camiño de Santiago, xa vedes polas flechiñas marelas, que unha está pintada nun portalón dunha casa, tamén o señoriño que pintou a señal, bueno, xa falaremos con el. Pero bueno, precioso que o camiño de Santiago pase por Brantoas de Arriba, e aquí Brantoas de Arriba, pois, xa vedes, colle un cochiño xusto, as pistas feitas polos veciños, a dirección prohibida, unha pista a Casa da Pedreira, unha pista de cemento, bueno, aquí polo menos pintaron unha liña blanca, como quen que isto é unha autopista, pero aquí pois colle un coche malamente. Bueno, que pasada, sí, precioso como está Brantoas de Arriba, sin alcantarillado, sin canalización, pas pluviales, tampouco hai onde aparcar, os veciños pois aparcan no seu garaje, pero nada máis. Aquí unha especie de aparcamiento privado que fixo alguén. Sí, é un aparcamiento dun veciño privado, por eso lle puxo as cadeas. Entonces, bueno, el si pode aparcar porque o fixo el. Pintaron unha liña amarilla para que se sepa que aí non se pode meter porque é privado. E, pois, isto é o que hai, non? Pois, Brantoas de Arriba. Abandonado tamén polo Concello de Ponteceso e polo señor... Non collemos xa. Ven un coche, xa non collemos. Bueno, pois nada, marcha atrás.